Partido Popular non quere acordos en Galicia. Dice que todo acorda co sector, pero polo que vemos, o sector non está de acordo. E como vemos, o mismo acontece na política agraria común, o mismo acontece ca renovación das tarifas eléctricas. En definitiva, non quere acordos que beneficien os ciudadanos. E eu creo que o que ten que facer no caso do cerco, primeiro, é dialogar, buscar unha solución, copiar de outras comunidades autónomas, como é o caso de Asturias, que se puxeron desde o primeiro momento defendendo os intereses do propio sector, e o que ten que facer ademais nestas cuestións é buscar solucións. A xente vai chegar un momento que pense en que realmente quen nos defende os galegos. O noso presidente defende os galegos fora de Galicia, e van a empezar, cada vez hai máis xente que está pensando que efectivamente Feijóo non defende os intereses de Galicia. Por tanto, deberá decir a que intereses responde e que intereses defende.